Este audio é a guía para facer unha camiñata consciente. Pretende ser un exemplo que logo podas empregar coas túas propias palabras e saber como facer un paseo consciente, centrándonos no aquí e agora, no presente, neste momento. Aprendemos o que practicamos. Con esta práctica prestamos atención plena a cada paso, ao noso corpo, ao entorno, para conectar co momento presente e sacudirnos do noso piloto automático. Entón, íamos marcarnos un ritmo natural para nós que sexa cómodo, observando as sensacións físicas, os sons, os olores, as cores, sin analizar nada, simplemente camiñando e estando neste momento, aquí e agora. Deixa que a túa respiración se acomode de xeito natural. Nota como o aire entra e sai do teu corpo. A respiración axúdate a ordenar o corpo e a mente. Permite que cada inhalación te enfoque neste momento e con cada exhalación solta calquera tensión que estés a notar. Se a túa mente se dispersa e quere divagar, simplemente volve a sensación dos pés en movimento, do teu corpo en equilibrio, con ese balanceo que che fai avanzar paso a paso. Sen máis. Mira ao teu redor con suavidade, percibe o que hai ao redor, sin necesidade de analizar nada, solo mirar e recibir. Durante esta camiñata o que fas é camiñar, respirar e estar presente. Permítete disfrutar desto tan sinxelo e tan pleno. Sinte o contacto dos pés co chan. Escoita os sons do teu redor. Non os xulgues, simplemente recíbeos. Observa as cores, as formas, a luz. Permite que a túa mirada sexa ampla, aberta, sin fixarte en nada particular. Agora comeza co olfato. Date conta se hai algún aroma no aire. Respira profundo, sen forzar. Nota tamén calquera sabor que poda haber na túa boca neste momento. Explora o tacto no teu corpo, o aire sobre a túa pel, sobre o pelo, a temperatura na cara, a roupa como se acopla ao teu movimento. Continúa caminando, paso a paso, presente, aquí e agora, sen máis. Permítete disfrutar desto tan sinxelo, tan amable e tan pleno. Disfruta.